E esta é a verdadeira mensaxe que temos que trasladar deste Congreso, que estamos preparados e preparadas para gobernar porque somos capaces de liderar o cambio en Galicia. Compañeiros e compañeiras, este Congreso vai marcar un camiño sin retorno. Vai nos levar a liderar o cambio en Galicia. Sen unha soa pinga de dúbida nin de desalento. Teño unha convicción absoluta de que é posible e de que o ímolo facer. Porque sin un Partido Socialista forte, Galicia é máis débil. O equipo que gaña é o equipo que cree que pode. Por iso, pídolle á nova executiva e a todos e a todas vós o mesmo que vos ofrezo. Traballo incansable, esforzo, ilusión e alegría.